Hai máis de 40.000 anos, na cova de Irós, entre a Castela, os homes do Neandertal cazaban osos cavernarios. Hoxe en día, nesa mesma gruta, atopamos osos de osos. Osos de osos. Soa raro, sí, pero a clave está no acento, porque non é o mesmo un oso que un oso. Imos o dicionario. Un oso pode ser un mamífero carnívoro plantígrado da familia dos úrsidos, de gran tamaño, pelo abundante e mesto, orellas curtas e fociño longo, do que existen varias especies, como o oso pardo, que anda hoxendía polo Courel e polos Ancares. Ou o oso cavernario, que xa desapareceu. Pero un oso con acento é cada un dos órganos duros e sólidos que constitúen o esqueleto do ser humano e dos animais vertebrados. Velaí a importancia do acento ortográfico, para entender que na cova de Irós, en Triacastela, hai osos de osos. Ou como din na miña aldea, a outro can con ese oso.